xa son grandes organizacións gubernamentais, hai outras estructuras, e probablemente tampouco dan a oportunidade a un tipo como a mí, como moitos outros así, xente así do mundo da arte, do mundo da farándula, que de algún xeito prestar a toda a imaxe para facer algún tipo de colaboración, pero que nunca chegas a sentirte totalmente implicado. Neste caso, como implicado, no primeiro momento, esa sensación se producía de sentirte casi como na casa, de decir, a sensación que podía realmente aportar con algo que iba un pouco máis alá de simplemente a cara bonita. Sí, bueno, este espectáculo de demás está por ver, que ainda non baixamos, pero... No, o que pasa é que, bueno, a mí gustarme tamén a idea, quero dicir, esta foi unha idea así con toda que se ocurriu aquí a rapazas, de facer así unha convocatoria con arte guerrilleira, unha cosa así un pouco misteriosa, para ver que se podía facer, pero a verdade que me resultou simpática idea, non? Se realmente funciona, pois é maravilloso. E, ao fin e ao cabo, a exposición pública ao final tamén está na rúa, quero dicir, sobre todo estes últimos días que había así tanto revoltallo con un tema de películas que se vamos Óscar ou non íbamos Óscar, pois, bueno, xa empeza a ser, bueno, polo menos estes días bastante normal, co que se pode sacar algo de partido con unha labor importante como é implicada, pois mellor que mellor. Sí, porque hai, bueno, basicamente hai moito sensacionalismo en xeral na sociedade instalado, nos medios de comunicación, por suposto, na prensa. Estamos, eu creo que excesivamente acostumbrados a iso. Eu creo que hai un problema tamén de que chega un momento en que xa a nosa sensibilidade está un pouco por riba de todo iso, quero dicir, é moi difícil chegar a captar a atención dun espectador mirando a televisión, porque realmente eu creo que xa estamos acostumbrados a ver tantísima animalada, cosas tan desbordantes, que é moi difícil que te pares a reflexionar realmente no que está pasando. Entón, cousas tan atroces como é o infanticidio, sí, realmente son unha cousa que pode ser normal en outros sitios, pero tamén eu non deixo de pensar, pois un pouco que falábamos antes na roda de prensa, que eu creo que non, quero dicir, nós, na nosa sociedade supostamente avanzada occidental, estamos tan contentos, tampouco estamos tan desarrollados, quero dicir, ainda siguen habendo moitísimos clichés de discriminación que seguimos utilizando, e que ademais o problema é que non nos damos de conta, quero dicir, que esa sensibilidade que temos deteriorada, pois claro, fai que pasemos por riba de moitísimas cousas que están aquí, o carón, e que pasan todos os días e que, bueno, que non lle damos ninguna importancia, non? Pero o tema da igualdade de xéneros, eu creo que aquí neste país ainda temos moito que andar, non? E vemos todos os días, de feito, na televisión, que dicir, o número de mortes que hai todos os anos en España sigue sendo absolutamente dramático, quero dicir, é excesivo, son espectaculares as cifras, pero que só con que houbera unha, xa sería unha morte dunha muller que non teria por que ocurrir.